Galicia é nome de muller, un deses matriarcados ocultos baixo o poder esmagador do paternalismo que en todo impera e que todo envolve. E Rosalía de Castro é unha boa representación desta realidade e das mulleres na sombra, brillantes, combativas e librepensadoras. Aínda non lles é permitido ás mulleres escribir o que senten e o que saben, sentenciaba ela no prólogo do seu libro A filla do mar. Poucas feministas souberon expresar tan ben esa realidade latente da muller illada, coutada, censurada e encerrada nunha vida hermética. Pero Rosalía demostrou que a muller tamén sente e padece, que as mulleres podían protestar, sentir desexo sexual, queixarse do que lles faltaba e do que lles arrebataban, e non contentarse con formar unha familia e calar para sempre. Eu son libre. Cando os señores da terra ameázame cunha mirada ou queren marcar a miña fronte cunha mancha de oprobio, eu ríome. No fondo, con todo, o meu corazón é bo, pero non acato os mandatos dos meus iguais, e creo que a súa feitura é igual á miña feitura, e que a súa carne é igual á miña carne. Eu son libre, nada pode conter a marcha dos meus pensamentos. Eles son a lei que rexe o meu destino. Rosalía escribiu estas palabras en Lieders, un texto publicado no álbum do Miño de Vigo, en 1858. Tiña 21 anos, e no seu discurso precoz, crítico e feminista xa quedou plasmado nesa gran declaración de intencións. A obra de Rosalía, no seu conxunto, é un berro que reclama xustiza para as mulleres, no pasado, no futuro, pero sobre todo no presente, onde ten lugar a acción efectiva, a real. Nunca deixou de animar as mulleres para exixir dignidade, civilización e liberdade, a que soñen, a que loiten sen medo. Rosalía fai un chamamento ás mulleres para que estean suxeitas a sí mesmas, sexan libres e independientes e non escravas. E así escribiu liñas inesquecibles, como as que lemos na súa obra La hija del mar, escrita en castelán. Oh, señor de justicia, brazo del débil y del pobre, ¿por qué no te alzas contra el rico y el poderoso que así oprimen a la mujer? Que la cargan de grillos mucho más pesados que los de los calabozos y que ni aun la dejan quejarse de su desgracia. Infelices criaturas, seres desheredados que moráis en las desoladas montañas de mi país. Mujeres hermosas y desdichadas, que no conocéis más vida que la servidumbre. Abandonad vuestras cumbres queridas en donde se conservan perennes los usos del feudalismo. ¡Huid de esos groseros tiranos! Pero Rosalía tamén escribiu obras de transgresión e rebeldía, mostrando a súa faceta máis combativa contra o sistema imperante, que pode verse claramente na que é, probablemente, a súa obra cume do romanticismo, Cantares Galegos, ou no desafiante poema Ti onte, mañán eu, de Follas Novas, onde explica como a xente se ri do caído, do que falla, ignorando que este pode levantarse e reclamar vinganza. Caín tan baixo, que a luz onde a min non vai. Perdín de vista as estrelas e vivo na escuridade. Mais a espera, o que te riches, insensible o meu afán. Inda estou vivo, inda podo subir para me vingar. Tira pedras o caído, tíralle aunque sean cento. Tira, que cando caiades, ambos de facer o mesmo. Así é Rosalía, librepensadora, sinceira e auténtica ata contradición. Un ser humano ceibado e afrontado ao feito de existir. Por todo iso, Rosalía é eterna.